Queredes saber como fixemos? Pois atentas e atentos a este vídeo. Este libro trata dunha nena chamada Alba que iba ao aniversario de un amigo chamado Mario. Entón, iba polo camiño e non atopaba que regalarlle a Mario porque todos eses regalos os tiña agasallos. Entón, foi camiñando ata que de súpeto veu que xa estaba chegando a casa de Mario. Entón, Mario, cando chegou a súa casa, lle dixo: non pasa nada que non leves regalo, porque o regalo eres ti. Escollimos este conto porque é emotivo, Porque merece as súas palabras. porque transmite bons valores como a importancia das persoas. Agora imos falar de como mudamos a historia. No conto original, Alba é unha nena, pero na nosa versión, Alba é unha velliña que lembra os momentos da súa vida. Hoxe aprendemos a facer os tipos de planos sacando fotos como esta e tamén dibuixando. Despois fixemos storyboard, o guión gráfico para planear a gravación das secuencias. Primeiro, para crear as personaxes, debuxamos os bosquesos de Alba e Carmela. Despois construímos a Alba con un esqueleto de hambre. A nosa Jorxerse nos axudou a coser a roupa. Por equipos estimamos a medida do escenario. Por regletas, reglas e con as pezas de construcción. Chegamos á conclusión que as medidas máis axeitadas son estas: 80 centímetros de ancho, 50 centímetros de largo e 40 centímetros de alto. Pensamos que objetos van a estar na casa, por exemplo, unha mesa de madeira e unha cortina de tela. Como todas e todos somos diferentes, escollemos que facer en función de nosas habilidades e gustos. As profes e o profe conseguiron todo o material, case todo reutilizado. Empezamos a fabricar seguindo estas instruccións. Os traballos máis perigosos
como cortar madeira, montar as tábuas e pegar con silicona. Fixeron as profe, o profe, a conxerxe e un carpinteiro. Eu son o narrador. Eu son a avoa Alba. Eu son a neta Carmela. E xuntos somos as voces do conto. Primeiro, lemos moitas veces o conto. Despois, houve un casting e eleximos as voces do conto. E por último, fomos escollidos e practicamos hasta que nos saiu perfecto. Cando xa tiñamos todo montado, Preparamos as luces. e aprendimos a usar o programa Stop Motion Studios. Despois de moitísima paciencia e coidado, Fomos participando por quendas na grabación.
por último escollemos a música e editamos o vídeo.